Francisco Bello, presidente da Asociación Agraria Galega, manifestou en rolda de prensa este martes a satisfacción que a entidade ten ao resultar a opción máis votada no proceso electoral do que sairán os novos membros do Consello Regulador da denominación de orixe Rías Baixas. A Asociación Agraria de Galicia é a organización que gaña claramente as eleccións ao Consello Regulador de Rías Baixas, donde obtén 4 vocarías das 9 que estaban en xogo, e obtén, ademais, é a asociación máis votada en toda a ADO, con 476 votos en total, frente aos 423 de Unións Agrarias, aos 263 da Asociación Profesional de Viticultores de Rías Baixas, aos 211 do Sindicato Labrego Galego e aos 18 votos de AGV, que eran todas as organizacións ou asociacións que estaban convocadas e participaron neste proceso de renovación do Consello Regulador Rías Baixas. Bello afirmou que esperan traballar para mellorar o papel do viticultor dentro do Consello Regulador. Esperamos poder aportar dende a Asociación Agraria de Galicia e dende a Asociación de Viticultores Profesionales de Rías Baixas, esperamos poder aportar cousas novas que melloren sobre todo o papel do viticultor dentro do Consello Regulador, que a poder ser nos den maior participación e maior visibilidade tamén aquelas accións encamiñadas a que os viticultores melloren a súa situación, que é o que buscamos todos. O proceso electoral chegou á súa fin e por iso tamén se aproveitou a ocasión para defenderse daquelas acusacións que se fixeron ao longo da campaña. Pero ahora que acabou o proceso electoral, sí que nos vemos na obriga de desmentir acusacións que se nos fixeron. Acusacións inventadas, acusacións feitas a propósito, contando mentiras. Miguel Ángel do Pazo foi o instigador destas acusacións. El justificou, para poder justificar de que Unións Agrarias quería aumentar os rendementos a 15.000 hectáreas, utilizou a mentira de que nos dixéramos que queríamos reducir o rendemento a 7.000. Entonces, queremos desmentir isto. Non hai ningunha proba, ningunha documentación. Nunca, ningún de nós nombramos esa baixada, pretendimos baixar os rendementos. Esta tarde tivo lugar na Consellería do Medio Rural a lectura dos datos oficiais despois de que se tivese que repetir a votación na mesa de meaño o pasado domingo. Un avance máis para coñecer finalmente quen conformará o equipo que dirixirá o Consello Regulador de Rías Baixas nos próximos anos.